Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. A máis, moi boa tarde, podémoslo dicir. A verdade que dá gusto ver así tanta xente unha tarde de xullo como a de hoxe. Eu, para os que sodes de praia, dicirvos que fai unha oriña en Razo, estábase pechando xa de néboa, xa que tampouco é... Non é o día tan maravilloso como pintan en Carballo, vale? Por iso se nota que eu tamén teño unha cara algo máis alegre, porque se estuvera o día que pensamos todos que está, igual a cara non era a mesma. Bueno, dito, moi boa tarde. Damos a benvida a esta sesión de tarde neste curso, no que afondaremos en aspectos clave para a integración lingüística das persoas migrantes, as iniciativas concretas de achegamento ao galego deseñadas e desenvolvidas dentro do ámbito local. Para isto contamos coa normalizadora lingüística do Concello de Ribeira, con Alicia Padín Otero, ou Ali, como se me presentou a min fai uns intres, que levanos traballando nestas accións que buscan achegar a lingua galega pois ás persoas inmigrantes como ferramenta de inclusión, de empoderamento, de participación comunitaria. Esa súa intervención pois vai a falar de exemplos prácticos, imagino que a maioría pois levados a cabo en Ribeira, ademais que coñecemos un pouco a xeografía galega, sabemos que Ribeira ademais é desas localidades con bastante inmigración, me imagino que polo tema da pesca e demais. Bueno, veremos sobre todo esas aprendizaxes neses procesos que tiveron lugar en Ribeira, dende a súa trayectoria profesional, cun enfoque realista nos tempos, ao tempo que inspire, non? Que nos inspire a seguir traballando neste senso. Falaremos de obradoiros lingüísticos, de materiais adaptados, redes de colaboración con servizos sociais e educativos, a importancia de ofrecer servicios motivadores para que as persoas que chegan ao noso país poidan descubrir, usar e facer súa a lingua galega, non? Porque a integración non pasa só por coñecer o idioma, senón por poder vivir nel, sentirse parte e ser recoñecidas como falantes legítimas, non? Eu, ademais, dende a área que eu levo no Concello de Carballo, que é a área de formación e emprego, en colaboración coa área de normalización lingüística, sobre todo con Carme Pereiro, que temos ali ao fondo, non quere ser alumna principal, vexo que non hai ninguén na fila de diante, Carmen, podías vir. Pois tamén nesta área, non, na área que eu levo de formación e emprego, pois tamén intentamos facer cousiñas neste sentido, non? Porque ademais así o entendemos, porque para integrar as persoas, todas as persoas emigrantes que acoden á nosa terra, non só dende o punto de vista social, senón que eu creo que ainda temos moi arraigado no punto de vista laboral, sobre todo en certas profesións. É seguro que Ali pode falar na pesca, non seguro que hai certas profesións no que o galego ainda está moi arraigado, non? Ademais, na Costa da Morte, en Bergantiños, podemos dar fe, ademais de que é unha das zonas de Galicia onde o galego todavía sigue, por sorte, incluso me atrevería a decir eso que eu son un ateo, gracias a Deus, seguimos tendo ese arraigo do galego pois na cultura social e sobre todo na cultura laboral, non? Dicía que nós tamén intentamos traballar e facer cursos de acollemento lingüístico dende un punto de vista xa profesional, unha formación xa orientada ao emprego. Intentamos facer cursos como, por exemplo, de manexo de elevadoras, non? Por exemplo, que estamos pensando sempre na construción e ademais neses ámbitos no que o galego ainda sigue moi arraigado profesionalmente, pois que ademais as persoas aprendan en galego, non? Que dende logo que lle vai a servir tamén a nivel social para unha incorporación laboral moito máis fructífera, unha cousa un pouquiño máis que se sintan moito mellor, non? Non me vou a estender máis, para isto están os que saben, así que Ali, para nós, para min en particular, unha honra contar coa túa participación, que sen dúbida servirá de guía para todas e todos vós, de motivación para seguir avanzando nese modelo de acollemento máis xusto, máis consciente e comprometido coa diversidade e coa lingua propia do noso país. Así que, Ali, tes a palabra. Moitísimas grazas por acudir e gracias a todos por estar aquí. Moitísimas grazas, Iván, de verdade. Unhas palabras moi acertadas. Isto que dixo dos obradoiros lingüísticos para o sector profesional é algo fundamental e demandado en Ribeira. Grazas, Carme, por ter este servizo de normalización tan excepcional. Grazas, Concello de Carballo, por facer estes cursos posibles. Grazas, Universidade da Coruña,
por facerdes estes cursos posibles. Eu, de principio, quería facer unha interacción con vos pequena, levantando a man, se queredes, porque quen ten familia das que estades aquí na América? Non vimos mal. Quen ten familia vivindo fora de Galicia? Os poucos. Ben, xa non pregunto máis, porque se pregunto para África igual hai menos, pero ben, porque a gran emigración nosa foi para América. Por que o fago? Fago sempre que teño grupos diante, en Ribeira. En Ribeira, no Concello, eu non traballo de forma illada. Digo eu, porque o Servizo de Normalización Lingüística só traballo eu, como lle pasa, claro, traballo só. Pero eu non traballo de forma illada, eu traballo de forma totalmente transversal no Concello. Traballo en coordinación sempre en todo lugar cos servizos sociais comunitarios de Ribeira, que teño que decir que son excepcionais. Temos unhas traballadoras magníficas en servizos sociais. Isto, que parece que é algo normal, pois agora miraremos ao longo da charla, pois non é tan común. Galicia, terra de emigrantes. É moi importante que o digamos porque vivimos nunha sociedade que ten tendencia a esquecer. Temos tendencia socialmente a esquecer, esquecemos as cousas e pim, polo aire. E non pode ser. Porque nós temos que ter un acollemento, pero xa de corazón, xa nos ten que nacer a xente que ven de fora, porque nós todos temos familia que vive fora. Todos tivemos familia que vive fora. É de verdade que non sei que pasa a nivel social, que en pim, se esquece. Entón, eu sempre que teño grupos diante, e teño grupos diante todos os días, ben é verdade, sempre pregunto isto, quen ten persoas traballando fora? Porque todos en Galicia, todas en Galicia, somos emigrantes. Iso témolo que ter moi presente. Todos e todas tamén somos racistas. E todos e todas somos xenófobos e xenófobas. Que nos pareza que non, vexo caras de imposible, sí. Hai trazos, hai marcas de racismo e xenofobia por todas partes. Por iso, sempre que temos grupos de persoas diante, temos que facer esta pregunta. Quen ten familia traballando fora? Quen é emigrante? E facernos ese acordo. Porque non podemos deixar que esas trazas de racismo que nun momento puideron ser por falta de educación, por falta de preparación, sigan presentes na sociedade contemporánea. Vou facer dúas referencias á contemporaneidade máis hostil. Todos vistes en Ribeira, un desastre social que sucedeu, un acto extremadamente violento, hai 15 días, persoas que, neses dous grupos de persoas que se enfrontaron violentamente en Ribeira, e houve unha morte a causa dese enfrontamento de persoas, persoas marcadamente, aí neses dous grupos de persoas que se enfrontaron había obxectivamente persoas que son delincuentes, persoas coñecidas por seren delincuentes comuns. Entón, non me vale que me veñan dos medios de comunicación e me digan que eran dúas, como din, greas de xitanos, como lle din, non me acorda. Clans, pero a ver, estamos aquí. Somos xornalistas ou somos así, sabes? A ver, xeito. Pois houve un conflito civil terrible, espantoso. Nunca a xente en España estivo estudando aos 16 anos por obriga. Unha pena, un drama social, que dous grupos de persoas, dous grupos tan numerosos, se enreden nun acto tan violento, cunha morte, ademais, como final. Un desastre. Agora mesmo estamos escoitando nos medios de comunicación un acto abertamente racista que está sucedendo nunha poboación de Murcia. Abertamente racista, e ademais parece que é promovido desde unha sección política española. Aí hai que parar en barras e hai que non ceder e facer este tipo de pregunta: quen ten familia de fora? Quen é de fora? E leválo continuamente á sociedade. Perdade que me poña así tan estrita no falar, pero que é moi importante, porque nós traballamos con xente de fora e xente da casa, non? A xente de fora son xente da casa. Unha vez que ti vives en Ribeira, és de Ribeira. Insisto, Galicia, un país de emigrantes. Chegamos a ter 1 millón de persoas vivindo fora daqui. Ainda estarán, ou máis, que xa criarían familias. Eu teño familia na Argentina de 4ª xeración, non como moitos de vós, probablemente. Ben,
Entón, de sermos uns exportadores de man de obra, pasamos a ser uns importadores de man de obra. Cando digo importadores de man de obra, en estrito senso. En Ribeira empezou a vir xente de fora cando chamamos por eles. Non antes, porque chegaron os acordos con Mauritania e con Marrocos. Acordos, e viñan homes, só homes, contratados para traballaren a bordo dos barcos. Isto falamos de finais dos anos 80, principios dos anos 90, falamos de moito tempo. Daí foronse xerando familias que, unha vez que eses homes se estabilizan en Ribeira, chaman polo que lle chamamos a reconciliación familiar, verdade? Entón, teñen facilidade para chamar polas súas familias e xa viviren con papéis en Ribeira. Entón, nós somos persoas que chamamos man de obra para traballar. Que non nos dé a vergonza. A inmigración é por iso. É pola gran fortuna que ten Galicia de que por fin hai para comer todos. E como hai para comer todos, que ninguén vos diga que vos lo dirán. E que nos veñen quitar a comida. Non os coitastes. E que levan todas as axudas. Nunca os coitastes. E que non pode ser porque nos ocupan as prazas nos coles. Non os coitastes. Eu escoito. Escoito e salto, protesto. Estás todo o día a protestar, unha protestona. Ben, pero efectivamente chamamos por eles e veñen por esta gran fortuna que é un cambio socioeconómico en Galicia. Agora temos persoas, viñeron de Marrocos, de principio era esa gran bolsa, xa vos digo, de homes. Non sei se coñecedes estes fenómenos que traemos a man de obra contratada e despois, efectivamente, van traendo o resto da súa familia. Non sei se coñecedes, non, é así. Coñecedes alguén que tivese que estar en Norteamérica sen sair de Norteamérica anos porque senón perdía? Están dicindo que sí. Iso é o que pasa en España. A legislación están pedindo agora que cambie, é obxectivamente necesario que cambie, porque temos un período mínimo de 3 anos que as persoas están si ou si de maneira ilegal, a non ser que veñan con este tipo de contratos, que veñen contratados xa desde o país estranxeiro, desde quen exporta esa man de obra, que non é o máis común. É común, pero non é o máis común. Xa vos digo, en illas como a Ribeira foi moi común nos anos 80, 90, principios dos 2000, porque incorporábamos esa man de obra xa cos propios barcos. Tamén é verdade, era obriga ter man de obra do país onde días despois ir pescar, senón non che daban a cota no caladoiro. Quero dicir, todo ten tamén que ver, estamos falando de política, non estamos falando do plan de normalización dun concello, estamos falando de política internacional. E nós temos que entender que é o que nos pasa, porque de repente temos todos eses rapaces e rapazas nos institutos, xa o sabemos, pero está ben que o saibamos. A día doxe, o mundo foi cambiando, efectivamente, moitas destas persoas que viñan con contrato xa non veñan así, entón está chegando moita poboación que chega sen contrato previo. Entón chegan de maneira que lle chamamos irregular, verdade? Sen papéis. Isto para os concellos, para o concello como concello non é ningún problema. Ti chegas ao Concello de Ribeira, ti pasas polo padrón municipal e ti no momento que tes un contrato de alugueiro ou de propiedade, se non es daqui a propiedade é difícil, xa o sabedes, pero de alugueiro, ti xa estás empadroado ou empadroada no Concello. Ningún problema. Por que se fai así? Porque o Concello necesita saber cantas persoas viven nel para poder cubrir os servizos, para poder ter os médicos e as médicas necesarios e necesarias, verdade? Por iso se fai. Non se fai por bondade, pero por iso se fai. Ben, entón, nós sí que sabemos cantas persoas veñen. Tamén necesitamos saber nos coles se fan falta máis cadeiras, porque, claro, se pola ratio caben os meniños e as meniñas que van entrando no cole, porque o primeiro que fai no padrón, a persoa cando chega, se veñen cas familias enteiras, é escolarizar os meniños, cousa que é obrigatoria en España, verdade? Entón, ata aquí vai todo ben. Temos o padrón, temos estas persoas que chegan. Que perfis de persoas chegan? Múltiple. Se estades en calquera concello de por aquí, temos persoas que, claro, que son máis invisibles, ademais, é moi simpático. As que veñen con maior cualificación son máis invisibles, porque demandan menos cousas no propio concello. Son máis autónomos e autónomas, empadróanse e xa están safos, porque se ti és médico ou ves médica ou és enfermeira e ves de Francia, pois xa estás, ti xa te gobernas.
pasaba moito, acordades, vos cando había tantos médicos sirios en Santiago? Bueno, pues, eles xa se gobernan. Que outra fórmula hai? Persoas, efectivamente, que non veñen con tanta cualificación, polo tanto, tamén é máis difícil que veñan con contratos unha vez que esa bolsa de mariñeiros se cubriu, pois é normal que non teñan contratos de traballo de maneira inmediata. Entón, aí sí que se xera certa necesidade de que o Concello colabore. Aí está esta enorme fortuna que eu vos digo que temos en Ribeira, que traballan os servizos sociais e comunitarios de maneira óptima. En Ribeira, desde hai moitos anos, temos un sistema de alfabetización de adultos. En Carballo hai sistema de alfabetización de adultos no instituto, Carme? Creemos que non. E que eu, sinceramente, como Ribeira está tan establecido, pensaba que era unha cousa normal. E non, sorprendíme, é unha cousa excepcional. Porque, a ver, eu son unha señora maior, entón, claro, acórdome cando había moitas mulleres analfabetas, en Galicia, eu acórdome da xente asinar co dedo e ca cruz. Claro, son do ano 69, pois igual ata o ano, non sei, 78, era probable ver isto, sobre todo en mulleres. Claro, xente que che ven de fora, veñen nunha situación semellante moitas veces. Efectivamente, pasa moito co sector feminino, que veñen sen iren nunca á escola, e puntualmente co masculino, que moitas veces non é só alfabetización en castelán, é que veñen de alfabetización cero. O sea, hai que aprenderlles a ler e escribir e, por desgraza, non vai ser na súa propia lingua, vai ser na o que hai no Instituto en Ribeira na lingua castelá. Ben. Entón, estamos nos situando, temos esas bolsas de xente que sí que vai para traballar, de xente que traballa menos, de xente que necesita, de xente que non necesita, pero sigue sendo todo xente de Ribeira. Necesitamos gobernarnos. Nos institutos, só nun imparten esta alfabetización para adultos. De principio, recórdovos tamén que Ribeira ten unha enorme poboación de persoas xitanas. Recordade que as persoas xitanas tamén en gran proporción ata finais dos anos 90 non estaban alfabetizadas, non asistían os nenos e as nenas aos coles. E os adultos tamén tiñan unha formación en xeral básica transmitida nas propias casas, porque como tiñan esta vida que siguen tendo de andaren polos mercados, acudían moi pouco aos colexios. Entón, xa me explicaron que non, xa me explicaron por activa e por pasiva que a alfabetización de adultos de Ribeira non é pola poboación xitana. Eu insisto en que algo de aí ven, porque tamén había unha escolarización diferente, que foi un apartheid que rápido se acabou, pero non se sabía moi ben como gobernar. Tamén había unha escola, chegou a haber unha escola para xitanos, unha escola de nenos peques. Non encontraban solución para que os niños fosen ao cole e chegaron a facer ali unha aula apartheid. Un desastre. Non ata que conseguiron integralos, porque non foi desastroso. Lonxe diso, conseguiron que os meniños e as meniñas fosen ao cole, convencendo pouco a pouco as familias. As cousas son moi complexas, moi complexas, e nos concellos tolean en buscar solucións, porque toleamos todos en buscar solucións. Temos, como ben dicía o concelleiro, a lingua galega como lingua de contacto en Ribeira. Agora a estatística última saiu la mar de mal tamén en Ribeira, pero non sei onde foron contar, de verdade. Ben, a verdade é que os meniños falan un pouco menos nos coles. Temos aí as profesoras de Ribeira que tamén non lo poden dicir. Pero a lingua de contacto en Ribeira é o galego. Aquí xa volvemos a definir por que as linguas teñen éxito ou non. A lingua dos negocios en Ribeira é o galego. A lingua dos cartos en Ribeira é o galego. Por eso a xente fala galego. Non é porque teñan un patriotismo mediático. Probablemente tamén, porque son xente moi orgullosa, como serán os de Carballo. Xente moi orgullosa. Pero iso é porque manexan os negocios, fanse en galego. Ti chegas á lonxa ou vas a un barco e lles falas castelán e case que dan un paso atrás. Non o 100% dos negocios. Hai certas profesións, certos minisectores que si teñen a lingua castelá como lingua de contacto, pero son menos. Entón, claro, é normal que a xente que se dedica á pesca, que se dedica ao sector tamén, como ben dicía, construción, etc., é normal que intenten integrarse por todos os medios en galego.
Ben é certo que este sector de traballadores, digo, en gran medida homes, insisto, moitas veces as mulleres inmigrantes non traballan, porque nós temos unha gran bolsa de xente de África e moitas veces as mulleres non traballan. Recordades a nosa sociedade dos anos 60-70, parecese máis, imítase máis a iso, non? Como se traballa, como funcionan socialmente. Pero claro, tamén este colectivo non son os que máis demandan formación en lingua galega, xa vos lo digo, nin en lingua castelá. Ben, estamos neste mundo de... Tamén temos o retorno dos inmigrantes, que tamén ven moita xente que estaban fora e regresan. Veñen todos, mirade, o de Ribeira, eu de verdade que vos digo que é para sacarlle unha foto. Ali non perdeu o galego ninguén, ou case ninguén, non me digas como. Unha gran bolsa de emigración en Ribeira é Norteamérica, NUER. E veñen tamén pola capacidade económica, supoño, e viñan moito, teñen segunda residencia, xa teñen a casa dali, nunca venderon, e, bueno, a gran maioría de Palmeira, que son todos de moitos de Palmeira, falan galego. Temos unha gran bolsa de emigración ao País Vasco. Todo o mundo ten moito Corrubedo, todo o mundo ten esa segunda residencia Corrubedo, van e veñen, e falan en galego. Pero o fenómeno de retornados manteñen o galego. É moi gracioso cando ti lle preguntas, claro, a aqueles que veñen a corrupción, tamén hai, non? Chegaron os americanos, ti preguntas, chegaron os americanos. Sí, xa chegaron. Son os americanos que veñen falando en galego con acento moi americano, pero nós seguimos chamando os americanos, que aquí sí que me ven o negro Panchito. O conto de Castelao. Como estamos no 75 aniversario de Castelao, vamos a ter a Castelao moito na mente. Porque Castelao vivía, eu creo que moi seriamente, o que é desarraigarte e volverte a arraigar. Ti cando marchas, vale, vas apenado ou non, pero ti vas para facer fortuna e volves probablemente con esa fortuna ou non. O negro Panchito non lle pasou iso. O negro Panchito daba un señor nas Américas e trouxo o negro Panchito como a que trae un loro ou un moble, un adorno. Daquela, acordádevos, a avoa de Obama aínda foi escrava. Quero dicir, o mundo cambiou moi rápido, pero hai relativamente pouco. Entón trae o negro Panchito vive nunha familia estupenda, está ben vestido, está educado, porque o negro Panchito vive con este señor que viñan das Américas, entón vive pois moi ben, sai a pasear cos amigos, vai á escola, vai con traxe, pon un carabel, vai de ligue para as carrapazas, bota os aturuxos. O negro Panchito é un negro da aldea, pasarabos, non? Negro, ti xa non ves que negro, nin negro nin branco, dali. Pero chega o momento do movimento migratorio. E o negro Panchito tamén se apunta ao movimento migratorio. O negro Panchito pois vai pa Cuba, como van todo o resto de veciños do concello, sobre todo homes, porque había que marchar pa Cuba para ter mellor vida. Chega o negro Panchito a Cuba, que era de onde o trouxeran, de pequeniño. E o negro Panchito en Cuba andaba como unha sombra pola rúa. De negro que era, non, de triste que andaba. E cruza cun veciño. E o negro Panchito agárrase e di, non podo máis. Eu aquí vou morrer, aquí vai un... É que morro de calor, boto de menos a chuvia, boto de menos a casa, boto de menos aquel vivir na aldea, non conoso a ninguén, eu aquí non son. E colle aquel home, axúdalle a comprar o billete para vir de volta para a aldea. E ven de volta para Galicia, e chega de volta, e que conste, que sigue sendo o negro Panchito, pero polo menos xa non ten a morriña que tiña aquel home lá en Cuba, sendo a súa terra. Entón, o desarraigo da emigración é moi duro. Por iso de que eu lle sigo chamando americanos a estas persoas que por terceira xeración son de Ribeira, pero tiveron que emigrar a América. Xa que falín do negro Panchito, aproveito tamén para decir que os movementos migratorios son moi enriquecedores e que non sabemos ben, porque non sabemos o que tal lle debemos. Cando Castelao está en Cuba, acompañado de Luis Soto, na Segunda República, xa no 37, xa comezara a Guerra Civil, un movimento enorme que acompañan económicamente, ides vos sorprender, ou non, igual xa sabedes,
que acompaña económicamente o apoio á República no estranxeiro, na Habana, son precisamente o movimento dos negros da Habana, que eran efectivamente un corpo que estaban todo o tempo defendéndose como xente libre. Igual aí Castelao si facía esta racialidade galega e a racialidade negra, tamén fai os debuxos dos negros en Nova York, e saca, bueno, tamén na Habana, saca esta xente tan comprometida co seu e bailando e cantando e sorprendido. Supoño que estaría sorprendido de como xente trasladada por forza e escravizada podía ter aínda esas ganas, esa forza para cantar, bailar e defender os seus dereitos, defendelos tanto como para se faceren libres ao longo dos séculos. Non? Pero aí tamén que os saibades que negros da Habana pagaban cos seus cartos a resistencia en España, porque xa empezaba a ser resistencia, era a guerra civil, xa empezaba a ser resistencia, contra o que despois perdeu e foi a ditadura. Entón, ese negro Panchito, ese pelexar, loitar dun lado para outro, que non é mal sabelo e telo presente. E, como vos dicía, viñeron de Marrocos para a Ribeira centos de persoas, casi milleiros, para a pesca. Tamén agora é un movimento recente, unha parte desta poboación feminina, sabedes que a man de obra masiva na industria conserveira é feminina, verdade? Sabédelo. Pois tamén se están incorporando. Aquí vou facer pequenos comentarios que che parten a alma. Estás na rúa, eu falo con todo o mundo, eu 30.000 que hai en Ribeira, conoso a 27.000. Eu conoso a todo o mundo. Entón, falas. Esta galina conserva, están soas a comer. Nin con nós se xuntan no comedor, están a falar entre elas. Non se entende nada, non din. Só falan no delas. Fálalle ti. Trae a ti contigo, se tanta gana tes de saber. Porque, entón, estás o que decir. Non dides falar ali. Están os meniños xuntos na escola, vos non vos... Ai, ti tamén sempre igual ali. Bueno, pero tes o que decir. Outro comentario. Que horrible. É que están xuntas entre elas no supermercado, na cola do supermercado, falando en árabe detrás de min. Mira, tamén falábamos nós en galego en Alemanha e decían de nós que ladrábamos. Hai no que decir, porque o racismo e a xenofobia cómenos polos pés, Gabriela, que non che dei a risa. Polos pés nos cómenos polos pés. Aparte, eu non sei, creo que, como que dixes, debo dar confianza, e a min me din calquera barbaridade que lles venga á mente. A min saime sapos polas orellas, que poño misterio. Entón, para está ben que me teñan confianza, porque así me van e así podo saber eu con que te encontras no día a día. Outra cousa é o traballo que ti tens que facer, vale? Pero escoitar e saber o que hai ao redor está moi ben. Veñen os pais, os máis progres, pai máis progre, nais máis progre, nai. Teño pejado aí aos árabes todo o día. Cantas veces nos coitastes? Igual nunca. Xa vos dixo, comigo a xente di cousas que eu creo que non lle din se cresen nos curas, ni na confesión. Sí, pero por que mo decides a min que me despartir a alma? Pois igual porque o aguanto. E contesto. Home, por favor, pero a ver se todos temos familia no estranxeiro, pero tamén así con teu fillo, pois mal será que non aprendan galego. Veña. Bueno, ese traballo non que facer. Entón, temos a maioría homes traballando no mar. No mar, insisto, os homes falan galego, e tamén insisto, non acoden aos cursos de galegos que xa están traballando, non veñen a pedir formación, nin en galego nin en castelán. Veñen os que están no proceso de arraigo, os que aínda non teñen papéis, son os que acoden ás nosas aulas. A ver, Concello de Ribeira, Servizo de Normalización Lingüística, asunto exemplar, agora tamén me vou poñer eu brava, porque eu teño Xaves pola mañá, de 10 a 11, iniciación ao galego, seminario que non remata nunca, porque claro, a xente vai e ben, se apajo, bueno, no verán si, pero se apajo, non se me poden incorporar, entón van a servicios sociais, van ali a Cáritas tamén, sabedes, colaboramos co terceiro sector, o sea, está todo unido, non estou eu só ali, me chegan pola porta, mandamos de Cáritas, mandamos dos servicios sociais, mandamos dos coles, e de falar co gali, entón, iniciación, de 10 a 11. 11:30, 12:30, que aí fun eu la mar de lista. Teño un curso de avellentamento activo.
Porque eu tiña aquela xente estranxeira toda xunta, e a min aquilo partíame a alma. Vexe, estás aquí, comigo, só me escoitades a min, só falades entre vós, baixades á rúa e estades igual. Vós, así non me vale, así non me vale. Debullín, co grupo de avellentamento activo. O meu grupo de avellentamento activo é maioritariamente feminino. Teño viúvas desde 40 anos ata 99. Son o grupo máis óptimo, o mellor que hai neste mundo. Son conciliadoras, traballadoras. Moitas destas persoas xa elas tamén colaboran con outras asociacións, sobre todo coa Asociación contra o Cancro de Ribeira, coa Asociación Cáritas, moita xente, coa Cruz Vermella. As persoas activas son activas en todo, son activas ata que morren. Entón, aí foi a miña, xa, 11:30, co grupo de avellentamento activa, que como me di miña amiga Sara, compañeira de traballo, que é grupo de avellentamento? Alicia Travel. Por qué? Tamén se me apunta todo o mundo, porque mal será, eu non teño patacón nunca no servizo, pero mal será que de servizos sociais non nos paguen un autobús para ir ao Teatro Santiago, non nos paguen outro autobús para ir á Cidade da Cultura, non nos paguen un autobús para ir a ver o Pergamiño Vindela Vigo, non nos paguen outro autobús para ir un día ao Museo de Artes. 300 a 300 van pagando. Sí, vale, sí. Entonces, claro, Alicia Travel, así se me apunta todo o mundo, porque ela é mar de entretido. Cantamos, imos de viaxe, falamos. Que facemos na aula? Ler textos e ler en alto. Cousa que a todo o mundo lle encanta. Sabedes tamén, agora xa van menos a... Bueno, mentira, en Ribeira vai todo o mundo a misa. Pero as señoras teñen moito costume de ler na misa, por exemplo, que é unha cousa que case andan ás pejas. Oxe, leo eu. Entón, como ali lemos todos en alto, lles encanta. E despois, as persoas que veñen de fora, que teñen certa capacidade, pois tamén se incorporan e van lendo textos curtiños. E tedes que ver con que amabilidade, con que cariño acompañan a esas persoas que veñen de fora no Silabeo. Tiñadelo que ver, é un exemplo. E tendes que ver tamén, a ver, todas tivemos aboas de pano na cabeza, lo. Tendes que ver tamén, cando se me incorporan rapaz, sobre todo a xente máis moza, árabes que veñen co pano, como se levanta todo o mundo para lle colocar ben o pano que entra pola porta. Que claro, que parece que nos nace. É como, veña, coloca o pano. É como unha cousa, ponte ben. Vale. Pero todo iso é precioso, porque unha vez que están, xa vos dixo, o grupo de iniciación ao galego vale para o que vale, para que lle dé o papel do arraigo, que é para o que veñen, para lle dar o papel de que estades asistindo a isto, despois lle vale para o arraigo. O que vale é que estean nese grupo de avellentamento activo polas tardes, porque saen xuntas, van xuntas ao mercado, se é máis moza a señora estranxeira, levalle a bolsa a señora de Ribeira, xa van xuntas para a casa. Tuve unha mosiña que non lle deixaba a nai sair da casa porque andaba cun mozo e iban estas señoras maiores buscala para o corpo de avellentamento activo, como que de preñada, levades pola culpa, Claro, é un problema. Bueno, pero esa é a cousa, que traballar en común, facer comunidade, en Ribeira faise de verdade que se fai comunidade. Despois, desde o servizo de normalización, sabedes que antes había os grupos de iniciación e perfeccionamento de lingua galega. A verdade é que aquela forma de traballar era preciosa, era un grupo de formación magnífico, que nos gustaba moito. Perdón, estou mirando o que teño aí, non ten moito que ver, pero agora presumo, de Desafíos e Fronteiras, que foi o curso que fixemos o ano pasado, Graciela Morra Carrisa. O curso de dinamización do uso da lingua galega que fixemos o ano pasado, que o pasamos fenomenal. Non foi unha cousa seria como isto. Nós pola tarde fomos de paseo, collemos un barco a Sálvora, fomos con Kiko Cadaval. A ver, isto é unha cousa seria de traballo. Carme, nós un desastre, non hai nivel. Porque fomos a Sálvora de paseo. Non, tivemos un traballo moi bo, excepcional, grazas á Universidade de Santiago, porque foi un traballo precioso, confían que para o ano, xa me dixeron os directores, bueno, falei con Regueira, que Montagudo estaba ocupado facéndose presidente da Real Academia, estaba moi ocupado, pero Regueira sí que me falou, entón este ano non quixo facer, para o ano volvémoslo facer, pero decía que é moi pouco período de reflexión, 12 meses, para volver a interaccionar cos equipos, verdade?
Entón, por eso puxen esta foto, para presumir. Bueno, o cartel quedou nos mallado, Desafíos e fronteiras. Isto é o avellentamento activo que vos digo. Este foi ir a Porto. Tamén incorporamos o portugués. Estou-me empeñada, que me tago portugués. Entón, aí temos Galicia Travel. Entón, aí estamos, fomos a Porto a ver Manuela Reyes in the House. Xa fóramos a ver o Santiago, o Centro Dramático Galego vai nos poñer un monumento. Fomos a Porto a veros tamén, e despois volvemos a Ribeira. A obra tamén fomos, quero dicir. Pero claro, aquí vedes, non se ve moito porque igual non estaban todos. Aquí non teño persoas árabes. Aquí o que teño son moitas persoas xubiladas de fora de Galicia que veñen a Ribeira a vivir. Non sei se aquí en Carballo se dá ese fenómeno. Supoño que Ribeira, o ser máis así da praia, ten máis. É un fenómeno que empezou a darse, hai 10 anos. E tamén veñen. Aí vemos a importancia das linguas. Se son de Cataluña, se son de Valencia, se son, pois non sei, do País Vasco, si veñen os cursos de galego. Se son do centro de Madrid, veñen e teñen moitísima máis dificultade en aprendelo. Calquera catalán o aprende nun mes, que é moi gracioso, que o de aprendizaxe é super rápida, pero as persoas que teñen unha soa lingua, elles é máis difícil. Teño unha señora de Madrid agora mesmo desesperada, Valentina, que está desesperada porque non dá aprendido. Ten moita idade, ten 83, está desesperada. Dixo, tranquila, pouco a pouco, Valentina, pouco a pouco. Pero ben, isto é o Galicia Travel, o grupo de avellentamento activo. E aquí estamos. Seguimos, biblioteca. Ia vos dicir que tamén, eu polas tardes tamén imparto nos martes e mércores, todas as tardes de 7 a 9. Eu son como unha monxa, non teño fillos, entón eu non salo dali do traballo. Sabe o Toño, meu home, que matura. Entón, de 7 a 9 imparto Celga. Tamén o Celga non paramos nunca, así un pouco. Entón, fago un grupo único. Entón, aí tamén teño moita xente de fora. Pero xa son xente igual de outro perfil, que necesitan a titulación para algo, ou que por, capricho persoal queren formarse. Entón é superinteresante. Veñen, é superaleccionador con xente de Galicia, ver tamén o ánimo de medrar e de mellorar, persoas que levan separados do mundo da escrita 40 anos, e veñen, pois eso, limpadoras, coidadoras, que chegan a Celga 4 comigo porque o pasan chipén. Porque o pasan, volven redactar, len moito. Entón, claro, é moi gratificante estar nun mundo do estudo. Sí, do estudo. De novo, persoas que estudaron os estudos básicos. Entón, e tamén aí os perfiles varían moitísimo. Cando che veñen os médicos ou as médicas, pois non hai moito que facer, xa eles van por libre, porque todos os médicos saben inglés, saben castelán, entón normalmente veñen tomar unhas notas base, despois desaparecenche da aula e se presentan por libre, fan moita formación en liña. Traballo máis con persoas que teñen menor formación, esa é a verdade, ata que cheguen ainda chegando ao Celga 4. Despois é precioso, por exemplo, este ano a gran maioría non se presentaron nesta primeira convocatoria, todo o mundo ven para a segunda convocatoria, pero xa sabemos, porque hai o boca a boca, que con Ali podes sentar todo o ano, que vamos indo, vamos lendo, vamos traballando, vamos redactando. Entón resulta iso moi interesante, imos medrando. No Celga, para que saibades o que tamén traballar con xente de fora, pasoume, a mí pasoume cousas graciosas, pero pasoume unha cousa que graciosa. Chegou unha muller para ir ao Celga 3. Eu pregunto, non necesítalo? Sí, necesito para o traballo. E a muller era lixeramente escura de pel. Lixeramente escura de pel, como somos xa xente da costa, de San Pedro de Muro. Hai alguén aquí de Porto do Son? Porto do Son. Non xa hai xente de San Pedro de Muro que ten a pel un pouco escura? Lixeiramente. E en Porto Xin tamén. Chegoume unha muller ca pel lixeiramente escura. Acento como o meu. Falar máis aínda. Pois no día anterior a ir po exame preguntín a ti de onde és? De Colombia. Moi ben. Claro, falaba, levaba 2 anos en Porto do Son vivindo, vivía moito ca súa sogra, entón falaba moito como nós. De falaba con moito acento, moi normal. Porque xa, pois unha persoa con moito oído, ben a verdade, tiña un ouvido excepcional, pero claro, ti non sabes de fora, ti non sabes de son daqui ou de onde, que tontería é esa. Pois non, era de San Pedro de Muro. Aquí temos a lingua como centro de estrategia, agora que estaba falando do Celga e todo isto, todo vale.
vale estudar, vale aprender, vale metermos o portugués por todas partes, porque nos dá moito peso. Vale levalas as persoas á biblioteca. Eu sempre que veñen vamos á biblioteca, porque en verdade que estamos pegados, a biblioteca municipal é máis onde eu traballo, non é o mesmo centro cultural. Entón, sempre se vai á biblioteca. Vin o mundo aberto coa literatura, como se chaman os libros adaptados, coa literatura adaptada. Porque, claro, para a xente que ten pouca capacidade lectora, a literatura adaptada é unha maravilla. Este ano, unha señora que acaba de chegar de Perú, que a nena de 7 anos, acaba de escolarizar, entre as dúas leron o Espantallo Amigo e me trouxeron o resumo entre as dúas. Pois moi ben, precioso, cun libro adaptado, pois non era complicado, non? Ben, pois aí vemos, por exemplo, este grupo non viña comigo, este grupo viña con Cáritas, entón estiveron co bibliotecario comigo, que era un grupo que puntualmente querían coñecer a biblioteca, e xa despois se incorporaron ao curso de iniciación ao galego tamén. En Cáritas danlle iniciación ao castelán, pero tamén veñen coñecer a Biblia. Este grupo da dereita, o curso do ano pasado, aí temos unha serie de persoas que estiveron colaborando coa Universidade de Santiago. Pois aquí temos unha señora que xa ten estudos superiores, Jadilla normalmente fala en castelán, porque claro, tamén lle resulta máis cómodo, ela entende galego, pero ben a verdade, Jadilla normalmente fala castelán. Esta señora que está aquí no lado é unha licenciada en Dereito, xa criada en Ribeira, segunda xeración de Marrocos, fala galego mellor que a min, claro. Este señor que vemos aquí no lado acababa de chegar, ai señor, Mauritania, non recordo cal era a orixe. Estaba desesperado porque necesitaba falar galego, porque está no Centro de Formación Profesional de Albanel, e el xa sabe que ten que saber galego. Estaba coas orellas así, o pobre, todo atentísimo. E levaba pouquísimo tempo ainda en Galicia. Bueno, ese mundo que cambiou, que é tan importante que asumamos que cambiou, que temos que estar moi atentas a acompañar a estas persoas que acaban de chegar, igual que nós fomos a outros sitios, pero acompañar, estar xuntos, non vale facer un gueto, facerlle unha aula aparte. E xa vos digo que en Ribeira houbo de todo. Non, temos que estar xuntas. E, de todas maneiras, temos tamén que ter, entender o que fan os outros. Aquí ten un exemplo, bebo Anxo Moure, que é un sol, coñecedelo o actor, verdade? Bueno, actor, este santo que é Santa Anxo Moure. Ben a Ribeira con un espectáculo no que traía 2 persoas do Sáhara. Tome ben con estes 2 homes do Sáhara porque os encontrou vivindo nun cortello ao lado da casa. Entón os homes que estaban sen papéis e un señor que tiña unhas terras ao lado tiña os ali escravizados, que lle daba de comer, de daba o pagamento semanal en comida. Foi Anxo Moure, roubounos dali, entón andaban con el facendo un espectáculo, cantaban. Entón foi todo o mundo todas as mulleres árabes que estaban eses días desocupadas, pois xa, pois polo que fose. Entón, pero é curioso, vedes no lado da dereita, son todo persoas, mulleres de Ribeira, digamos, orixe, e no outro lado son todas mulleres con pano. Pasou unha cousa moi chula. Ao final, eses señores puxéronse a cantar, e ao final Anxo Moure colleu a pandeireta, tamén se puxo a cantar. E as señoras galegas, non pode haber homes no medio. É todo moi complexo, non pensedes que todo é así fácil. Hai que ter 1000 millóns de trucos. Pero, bueno, ti vas tendo os trucos. Eu non fago unha aula só para mulleres, eso sí que non. Pero aquí, que estou no medio da rúa, se non se quer xuntar con homes, eu non me meto. Cada quen. Foron as mulleres galegas sacar as mulleres marroquís a bailar, e bailaron todas xuntas. E foi un momento realmente máxico. Anxo Moure choraba sentado no chan, porque é algo excepcional, que realmente compartan tanto. Cando elas estaban traballando xuntas para levarlle comida a xente que non ten en Cáritas, tanto as marroquís como as, digamos, de Ribeira, non? Son persoas que xa colaboran, porque estas marroquís xa son marroquís de segunda xeración, están aí desde hai 1000 anos. Xa vedes que teñen uns meniños e todo. Ben, son experiencias puntuais, pero que valen tamén como exemplo, non? Despois, pois, nós estamos todo o día, traballando. Estamos todo o día, en Ribeira estamos todo o día traballando, a verdade. Somos uns pesados. Eu si quería dicir unha cousa con respecto á responsabilidade persoal, non sei se me queda tempo, porque aí sí que me queda. Con respecto á responsabilidade persoal, o desapego da lingua, verdade? Porque todo o mundo fala así como desde fora. E non estou de acordo. A responsabilidade de cada quen.
as cousas fanas as persoas. En Ribeira comenzáronse a dar os cursos de alfabetización para persoas de fora de Galicia en galego, porque ben Xosé Lois, un profesor excepcional, e mo pediu. Se non ven á miña porta, no ano 2006, eu non empezo, porque eu igual pensaba que non era necesario. Veume Xosé Lois, toc, toc, Ali, mira, que eu estou con castelán, non me parece correcto que da miña voz aprendan tamén o galego. Das ti, por suposto, Xosé Lois. As cousas fanas as persoas. Somos responsables do que sucede e do que non. Vou vos contar unha cousa con respecto ao que é o apego á lingua. É que os nenos falan menos galego. É que os... Pero vos, pais e nais, non tendes vergonza. Non tendes vergonza. Porque é responsabilidade dos pais e das nais. Tamén dos profesores e das profesoras. Ti antes ías polos corredores dos colexios e escoitabas falar só en galego. Entrade nun corredor dun cole hoxe en día. A ver se escoitades algún profesor ou algunha profesora falar galego. E teño aí profesorado. Que é o máis común? Profesoras. Que é o máis común? Hai un desapego da lingua, unha falta de interese, unha falta de consciencia lingüística, despois do que tal pelexamos para poder falar no noso, que non temos vergonza. Eu vos contar unha cousa, xo me me conta, vos conto. Eu son do ano 69, son de pleno franquismo. Eu tive moita sorte, ou non. Eu no mundo de adultos, eu vivía nunha zona industrial, apartada, na aldea, ata que tiven 7 anos, miña nai deixoume cos meniños da aldea, despois eu era tan rebelde que xa non me deixou ir nunca máis, vivía só ali cos cans. O sea, era o único neno, a única nena que había. Meus pais eran xente, burgueses ou uso, empresarios de éxito profesional, man de obra masiva na casa, terceira xeración de fabricantes de conservas, o sea, como a que en castellano, no? Responsabilidade social. Eran xente excepcionalmente preparada, xente moi responsable, moi pendentes do seu. Foron dos primeiros que protestaban porque había o sindicato vertical, aquilo non podía ser. Foron dos primeiros que conseguiron que o 100%, mirade, do persoal estivese de alta na Seguridade Social. Foron os primeiros que levaron un curso de galego para o persoal da propia conserveira. Foron os primeiros nos anos 70, xa vos digo, recordades que vos dicía que había moita xente que non sabía poñer, que asinaban cunha marca. Poñer un profesor. Ben, a verdade, que a xente que menos sabía non ia á escola, dáballe vergonza. Ben, cando nese ano 69 nazo eu, non había galego na escola, verdade? Non, eu empezo a medrar. Ben, eu vivín a loita franquista, eu era un neno, estaba na casa, non és un idiota, estaba nun mundo de adultos, entón escoitaba, viñan enxeñeiros, enxeñeiras, viña xente da FAO, e tamén viña moita xente que falaba de política abertamente. O normal, un neno ten que andar no medio. A ver, por certo, que non sei onde están os meniños que nin no supermercado cruzas con un... Ave María purísima, que ningún recado saben a facer. Ben, entón, supónse que eu empezaba no cole, non no cole. Supónse, eu empecín un pouco tarde, debe ser que son de xaneiro, entón que din, non me deixan, bueno, non sei, empezaba no cole, meu pai e miña nai con moita cordura, antes de ir para o cole, xa vos digo, eran persoas que tiñan capacidade económica, puxeronme unha profesora na casa, 2, antes de entrar no cole. Persoas sensatas. Puxeronme con Maruxa, que me aprendeu, foi a persoa que me aprendeu a escribir e a ler. Maruxa aprendeume a escribir e a ler en galego, paga por meu pai e miña nai na miña casa, no ano 74. Despois viño o profesor Antonio, que me impartía inglés, pesou no 75, e o pobre do home, eu naquele ambiente. Ben, a verdade é que eran burgueses de pro, pero claro, eu escoitaba moita cousa, había moito antifranquismo. E o pobre queríame aprender inglés, eu negábame, dixíalle que eu non ia aprender aquela lingua imperialista. Que vergonza, señor, o que tal hai que aturar. Pero ben, era unha nena criada nun ambiente de adultos, verdade? Pois eu podía ter a miña opinión. Aprendín, Eu entrei no cole, en primeiro de básica, claro, sabía escribir máis que os restos dos meniños, escribía en galego perfectamente, en castelán perfectamente, non vos preocupar, non me romperon as mans, en inglés. Mira, do inglés aquel que me aprendeu aquel Antonio, ainda hoxe teño rendas, porque me aprendeu un mundo de ben aquel home. Pero eso é responsabilidade social.
Esos son un pai e unha nai que saben o que é un patrimonio inmaterial, que saben o que é o deber ser, que saben a necesidade que hai de transmitir unha lingua a seus fillos, ou non. Por que hoxe en día non pasa? Algo fixemos mal. Por que hoxe en día os profesores e as profesoras non falan galego polos corredores? Que fixemos mal na universidade? Que pasou? Que tipo de educación estamos dando? Mal. Mal. Algo fixemos mal. Serán os políticos. Pero ese era Franco, demonio. Franco. Non son os políticos, somos cada quen, que non temos responsabilidade do que facemos. Somos unha pandilla de irresponsables. Unha pandilla de irresponsables. E temos que ser responsables. Falamos aquí de falar de galegos estranxeiros, como non teñan con quen. Xa vos dixo que en Ribeira non hai fallo, porque en Ribeira os cartos móvense en galego. Non hai fallo. Te vas pola rúa, é galego. Os meniños peques, tamén hai un fenómeno que sucede, hai meniños peques que non falan nada de galego durante un período, despois cando chega a adolescencia, posadolescencia, soltanse. Eu teño un pouco de medo últimamente porque me falan tan pouco que hai que me fai xestos porque querenme moi ben, e entón, para non me falaren en castelán, fanme xestos. A ver, bueno, algo teñen que ir practicando, algo teñen. Pero eu creo que, precisamente por ese fenómeno que hai económico, de que os cartos se moven en galego, van estar nese ambiente galego falante. Non o dubido, non o dubido. Agora, que o fagan porque é así, a que o fagan por consciencia lingüística, eu creo que hai unha gran distancia. Eu creo que temos que ter o patrimonio inmaterial máis importante, esa herdanza que nos toca a nós, e que temos que pasar ás xeracións futuras como esa obriga. Non, é que non é unha obriga, é que se non falamos galego, dicíamolo todos con eses versos de Manuel María, non? É que en Galicia, en ti tes que encontrar Galicia, é que somos pasemos xenta pampada, Moita irresponsabilidade se xerou na forma de educar últimamente, nos últimos 30 anos. Un desapego polas cousas, un todo vale. Eu non estou de acordo. Xa vedes como son aquí falando, imaginadevos en grupos de 25. Son insoportable. Pero creo que fago ben, porque hai que repetir que a obriga de transmitirlles o galego aos meniños e ás meniñas é de seus pais e de súas nais. Tamén é do cole. No cole, tamén. Pero non transmitirlo, senón de que o profesorado teña como lingua vehicular o galego, non que vayan á clase de galego nada máis. Iso é o que non pode ser. E aí algo fixemos mal na universidade. Aí sí que me dou, algo pasou malo. Porque non pode ser que nos anos 80 o profesor, como macho, que cheguín ao cole, o pobre profesor don Antón deunos o curso inteiro de terceiro de básica, se vos estades conta era no ano 78, 6, e deunos o curso inteiro en galego, porque era un home patriota, e o pobre estivo castigado outro ano alá nun monte, na aldea, despois non lle querían dar máis aulas, claro, un valente, pero estamos naquela altura así, con xente preocupada porque os meniños aprendesen galego, o sea, co padre Sarmiento, e nós aquí, así. Algo fixemos mal na universidade para que o profesorado perdese consciencia lingüística. Moi mal. Pero xa melloraremos. Vamos, aquí, desafíos a responsabilidade colectiva. A responsabilidade colectiva, xa vos digo, en Ribeira todo o mundo asume parte da súa responsabilidade nesa porción que lle toca de persoas que veñen de fora de Ribeira, que son moitas, espera que eu teño por aquí apuntado, canta xente son. Son 1763, un 6% de 27.000, 6% da poboación e xente de fora. Aquí faltan por meteros que xa están nacionalizados, claro, que son mogollón. Xa vos dixo, no padrón sí que entra todo o mundo, porque ali contados están todos, contadas están todas. É moi importante que estean. Sabedes, sempre que vos chega a xente ás aulas, tendes que saber tamén que son xente capaz. O sea, é moi raro que vos chegue unha persoa soa que non teña un mínimo de capacitación nalgún idioma que sexa intercomprensible. Preguntábame, dicíame unha rapaza que non tiña ferramentas para impartir galego a persoas de fora, que non se sentía capaz de impartirlle galego a unha persoa de Senegal ou de Brasil. Xa me filla,
a ver, linguas mayoritarias no mundo, cales son? O chinés non o sabemos. Pasoume cun chinés que me veu o informante, porque sempre veñen con alguén que lles traduce, non? Veu o chinés co acompañante que algo entendía de galego e de castelán, que entenden igual. E deixou-mo ali na aula, efectivamente, aquel home non me entendía nada, e non sabía nada de inglés, tiven que chamar polo informante que quedase. Cando ven xente de Marrocos, por exemplo, con persoas que só falan árabe, sempre queda un informante a bordo. Este día encontríme naquela aula do Celga, unha cousa super graciosa, tiña 4 persoas negras, unha señora árabe, sentados xuntos, e escoitaba un cuchuchuchuchuchuchu, e non sabía o que era. E achejínme, estaba un señor negro, que era de Venezuela, traducindo aos outros en inglés, porque un era de Nixeria, entón determinaron entre aquel grupo de 4 que o idioma que todos coñecían ben era o inglés. A min entendíamos xusto o venezolano moito, que despois xa levaba máis tempo, entón foi moi curioso. As persoas buscan solucións ás cousas. Temos as persoas que acompañan para iren ao médico. Temos, en Ribeira, de verdade, está moi atendido, está moi cuberto, e o galego non se fala porque eu imparta un curso de iniciación ao galego. Fálase porque é necesario. As persoas antes saíron da asociación dicindo das acompañantes, das persoas de auxiliares de domicilio. Teño un mundo de xente que me ven, sobre todo a preparación celga, non porque necesiten o título, que tamén, senón porque queren aprender para acompañar mellor a xente nas casas. Eso é moi chulo, moi chulo. Ben, eu xa pouco máis tería que dicir que iso, responsabilidade, extensión do idioma, responsabilidade, como que non sabemos nós? Quen non sabe un pouco de inglés, un pouco de francés, un pouco dun pouco, muller, para te entender? Quen non é capaz? Eu que a xente de idade, nós xa somos de inglés na escola, non? Quen non lle di a unha señora de certa idade, non lle acorda vostede como era en francés? Oye, que se encenden, que nace o francés, porque no francés aprenderon no cole. Entonces, quen non sabe un pouco de italiano, quen non sabe un pouco de catalán, a ver, que somos de filoloxía, quen andamos nos servizos de normación, xeito, valentía, quero decir, como non te vas a entender, por favor, é que non teño material, pero se lle das ali a inteligencia artificial, e xa che traduce ata para o árabe, estamos atordadas. É que máis, é que, como que, sí que queremos material, sí que queremos, pero home, valentía. Botádelle peito, fillas, botádelle peito, veña a traballar, que un texto para ler entre todas mal será que non sexamos quen. E xa vos dixo, aquel chinés que me chegou, que non me entendía ni papa, ao día seguinte, veu co acompañante que lle traducía. Porque claro, hai linguas que son extremadamente distantes, se non viñes acompañado del que l'outro xa non me chegaba a aula, verdade? Se non entenden absolutamente nada, non che van a aparecer por ali, nin se saben padruar tampouco. Sempre, como nos movemos nós, se sabedes algo de migración, ti sempre vas a grupos que che acollen, verdade? Home, o primeiro que chegou, o primeiro chinés que chegou, pero, bueno, algo de algún idioma máis intercomprensible que o chinés seguro que sabía, pero despois xa vas facendo grupos de apoio. Entón, así é como funcionamos cos colectivos de inmigrantes. Outra cousa xa é, o que é atención ás mulleres, etcétera. Todo é extremadamente complexo, todo recorda moito a comportamentos en España dos anos finais dos 70, principios dos 80, anos 50, pero non, eso non nos ten que preocupar, todo o contrario. Temos que ser eleccionadores, temos que falar abertamente do aborto, abertamente do matrimonio entre persoas do mesmo sexo. A ver, é a nosa responsabilidade estender todo o que é a legislación actual española entre todas estas persoas que chegan. Xa non que temos galego, pois cal é o sistema de autonomías, que xa que temos galego xa o ven, home, parvos non son. Non, xa ven que falamos en galego, xa o ven. Pero temos que dar exemplo de que a democracia existe porque somos salvagardadores e salvagardadoras desa democracia. Non existe soa. E temos que estender toda esa información. Inda que se levanten en masa, non me importa. Xa chegarán outra vez mañán, ou chegarán outras. Pero temos que falar de todas esas cousas que son dereitos. Igual que lle temos que dicir ás nosas persoas dos nosos concellos que non veñen roubar, que non levan todas as subvencións. Que iso hai no que dicir un día tras outro, que están dicindo unha mentira. A ver, eu quería vos poñer esta foto.
isto eu cos meniños, isto fajo eu en Ribeira, día sí e día tamén, porque levo grupos aí, eu son unha enorme aficionada á arte, para máis que aficionada, bueno, pouquiño ainda sabemos, entón eu levo os meniños e as meniñas e as señoras maiores e os señores a quen entre pola porta, e facemos as visitas guiadas e vivimos no galego e traballamos no galego. Aí foi moi gracioso, collín ese cadro, que era feo, era moi feo, pero imita un corazón, e pasáronme, pois eu creo que foron 600 meniños, porque veo o grupo inteiro, Mailo Galaxia, máis outro, todos os meniños que vían no centro de... Entón, todos fixemos, levo o galego no corazón. Entón, pasoume unha cousa super graciosa, e unha señora, pano, carrito, bebé, a señora non era moi negra, o bebé era moi negro, non sei, da igual, pano, señora, carrito, bebé, ia a que estabas comigo, neno, negrito, de pelo así, e me di, adeus Rosalía de Castro, mira, esa foi a miña, e me dixo despois Sara, Ali, é que non se enteran, ti es tan paixonal, tan apaixonada, que xa pensan, da igualame, pero polo menos, dixome adeus. Diso se trata, de ter paixón, de contaxiala e de que o contacto continuo sexa en galego, porque é o importante. Aquí queríamos dicir eu, que xa pon na Cantarte Galicia na lingua galega, pois sí, cantemos a Rosalía. Non, imos cantar un cantar. Todas as miñas aulas acaban cun cantar, aquí non dei unha aula, pero... Díxome Carme, a saia da Carolina, que a sabe todo o mundo. Quen ten copia? Quen sabe cantar? Nenas, Sofía, ti cantas. Veña, vai. Ai, que non teño aquí. Queredes preguntar algo do que se fai en Ribeira? Porque creo que tiven un discurso, como adoito ser eu, bastante atropellado. Pero queredes preguntar algo? Non. Por que traballo pola mañá e pola tarde? Porque mira, filla, porque non hai ninguén máis, e non teño presuposto para contratar. Como se pode facer mellor? Pois non o sei. Tamén traballamos os sábados, os domingos, utilizo o orzamento da Biblioteca Municipal para facer dinamización da lectura, pero sempre o utilizo en galego. Sempre o levo á banda do galego. Bueno, claro, eu son moi transversal, efectivamente, moi pedichona. Entón, bueno, pois vou facendo accións puntuais, non grandes programas, colaborando con todas as seccións, con turismo, con cultura, con os propios servizos sociais, con biblioteca, con educación, coa propia alcaldía, porque, bueno, é o mellor, ir manexándose. Óptimo sería, ben, a verdade, ter un enorme presuposto, ter 50.000 euros, polo menos, que para mí sería enorme, para a normalización, pero non é o caso. Ben, entón, desde aquí digo vos, viva Ribeira, viva! E a integración. E agora, imos ca Carolina, porque mo dixo Carme que a sabíamos todos. Vai, 1, 2, 3, vai. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei co teu amor, bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailaches, Carolina, bailei, sí señor. A Carolina, aquí xa non podo, la que se traio ao revés, dícese pola cabeza e desdice polos pés. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Bailei co coronel, bailei co coronel, bailaches, Carolina, bailei no cuartel. Esta é boa. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Deus todo yo perdoa. Bailaches, Carolina, bailei a bofé, dime con quen bailaches, bailei con meu Xosé, bailei con meu Xosé, bailei con meu Xosé, bailaches, Carolina, bailei a bofé. No pudo Carolina, non entra caro pesado, na máis entra Carolina, co seu coche
xoxo polo rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei con meu amor, con meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Co teu amor, Carolina. Xanaxa, que decía Carmen. No, esa non sei cantar. Volvas a bailar, que